Ola, que tal? Moi boas e moi benvidos un xoves máis a unha nova edición de Orixe e Calidade. Estamos ás portas do inicio da vendima en Rías Baixas, por iso será un dos temas que abordaremos no programa de hoxe. Así que xa saben, póñanse cómodos que arrancamos de seguido. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. A ver si nos organizamos un poco, que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido Albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide Albariño Rías Baixas. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. Como lles dicíamos na cabeceira, estamos a piques de comezar a vendima na denominación de Orixe Rías Baixas, por iso, aínda que no campo esta a ser unha etapa tranquila, nas adegas afánanse para ter todo preparado para esta campaña. Falamos deste momento co técnico de campo de Martín Kodak, Xaquín Martínez. Neste momento estamos en plena fase de maduración, non? Nos estamos mostreando, incluso esta semana xa fixemos 2 mostreos por semana para ir mirando como vai evolucionando a curva de maduración. Sobre todo temos en conta os azúcares acumulados, máis a acidez, non? En o momento que teñamos que compensada tanto o grado como a acidez, pois xa estamos enfiando cales serán as datas de inicio de vendimia, que vai variar eso en función de cada viñedo e sobre todo tamén é importante do tipo de uva, do perfil de viño que se vai elaborar. Nos dentro da adega pois temos facemos os viños espumosos, onde ten uns balances de grado e de acidez distintos ao que vai ser un viño tranquilo e despois os viños máis premium, non? Entonces estamos buscando as parcelas que máis se adaptan a estes perfiles de viña, é dicir, non é casualidade, é dicir, levamos traballando todo o ano para buscar estes perfiles de viñedo, pero, bueno, neste momento xa estamos nos finales de maduración e decidindo cando arrancar, programando todo o tema de vendimiadores, logística de caixas, transportes e toda a vorágime esta. E sobre todo estamos en tema de clasificación de vendimia, non? En Envero fixemos un vuelo onde tomamos a imagen de todos os viñedos, entonces con esa imaxe neste momento está interpretando para poder asociar e agrupar as 3.500 parcelas que temos distintas en lotes son máis ou menos homoxéneos, non? Donde correlacionan bastante ben esa imaxe que tomamos, esa información que nos dá un mapa de colores co perfil agronómico desa parcela, sobre todo en temas aromáticos e a relación de acidez e grado, non? Pois é no que estamos traballando esta semana, aínda que poida ser cos viticultores en xeral, pois é unha semana tranquila, non? Están preparando e tal, en bodegas son unhas xornadas intensas de programación e de clasificación para poder arrancar a vendimia con garantías. Por fin, é dicir, Luis Dávila decía yo ao anticiclón, tarde, mal e arrasto viñeches este ano, pero bueno, ao final chegou o anticiclón, estamos tendo estas últimas 2 semanas por un tempo seco e soleado, e isto está nos axudando a que a curva de maduración que parecía esas semanas que se ralentizaba, esta semana pois volveu a dar un empuxón e a previsión para as seguintes semanas estando ata boa, entonces pois eu conto que na semana que ven algún viñedo máis adiantado, a finales da semana que ven poder telo xa listo e para outra semana xa estar vendimiando pois na generalidade dos nosos viñedos.
A colleita sanitariamente está moi ben, é dicir, estamos observando algo de mileu nas puntas, nas viñedos onde houve crecementos tardíos, non pasa nada, porque este ano as follas basales, as follas máis vellas están moi ben, non houve un estrés por falta de agua, entonces as viñas teñen unha cantidad de folla activa boa, o que nos está axudando a ter unha madurez e unha degradación de azúcares, unha generación de azúcares e degradación de acidez bastante boa, non? Entonces estamos tranquilos. Estamos vendo algún ataque puntual podía ser de mosquito ou de trips, pero bueno, non pasa nada. Hai cantidade suficiente de folla para garantizar unha maduración completa e óptima. Entonces, sanitariamente, neste momento non hai que facer nada. Ainda que nós xa estamos, é dicir, eu xa estou pensando no despois da vendimia, non? Donde programar, pois, se hai que facer en algún viñedo donde a madeira non estea ben agostada, pois algunha aplicación de algún cobre, algún fitosanitario que poida axudar a manter a folla suficientemente tempo para que a madeira agoste pensando na seguinte campaña, non? Hai que pensar que despois de vendimiar toda a folla é necesaria para ir acumulando reservas para unha brotación óptima para o seguinte ano. É dicir, hai que pensar nesta campaña xa está, pero hai que empezar a pensar na campaña que ven. O mesmo, pois, estamos diseñando un plan de abonado, chamámoslle poscolleita, non? É dicir, despois de vendimiar, pois a viña pois ten unha fase de acumulación de reservas, onde se podría aplicar en algún caso pois algún nitróxeno ou algún elemento que sería necesario que poida favorecer a acumulación destas reservas, a acumular que esta folla traballe o máximo tempo posible pensando na campaña que ven xa. Pois agora temos un traballo forte de toma de datos, chamamos de toma de datos finales, onde estamos contando o número de acios, peso de acio, un pouco para saber como foi a campaña e poder tomar conclusións das cousas que hai que facer fincapé para a seguinte campaña e as que foron ben, non? Entonces, con estes datos de fin de campaña, pois estamos prevendo a campaña do próximo ano, non? En principio está a cousa tranquila, non hai grandes sobresaltos, pero sí que hai que pensar que despois do 19 vai vir o 20, non? Estamos nesa fase. É dicir, dentro da cooperativa temos por unha parte os nosos socios, os nosos viticultores, que son en torno a 274 familias, entonces esas familias teñen en torno a 2.500 parcelas, máis despois están compramos uva a outros viticultores da zona que os temos con contratos de longa duración. Entonces hai que pensar que cada vendimiador pode facer en torno a entre 400 e 500 kilos por xornada, pois a conta é boa de botar, cada hectárea pois pode coller en torno a 10.000, 12.000 kilos por hectárea, a conta é boa de facer. Nós, dentro da cooperativa, temos os viñedos propios, non? Aquí nos Arnés xestionamos de xeito directo 35 hectáreas. Entonces, para vendimiar esas 35 hectáreas vamos a contratar un reforzo de en torno a 80 vendimadores máis que durante 2-3 semanas pois van estar aí funcionando para coller en torno a 400.000 kilos de uva que colleremos aquí en viñedos propios. No Rosal e no Condado xa son outras unidades de traballo distintos. Pero, bueno, neste momento estamos nesa fase de captación de vendimiadores e a formación que ya hai que facer en plan de prevención de riscos e toda a documentación que é necesaria pois para ter un traballador con todas as garantías. No actual estado vexetativo da vide e dadas as condicións climatolóxicas, é recomendable tratar o mildeu cun fungicida penetrante e de contacto. Tamén protexer contra o idio cun fungicida sistémico e estar atentos a posibles ataques de mosquito verde e polilla do acio. Ademais, no momento do peche do acio, debemos protexelo contra a botrite cun fungicida específico. É un consello de Singenta. Máis información na nosa web. O calendario de festas vitivinícolas tamén se despediu esta fin de semana. Fixo, como sempre, coa Feira do Viño do Condado, en Salvaterra do Miño, unha cita máis para exaltar os viños desta subzona. Salvaterra do Miño estivo esta fin de semana de festa. O Concello volcouse para celebrar a súa festa do viño do Condado do Tea, unha cita que este 2019 soprou a 60 candeas. 9 meses a sofrir e un día para parir. É o que hai, é o gran día, é o gran momento para disfrutar dos nosos viños, evidentemente. É unha festa familiar, o sea que
que a xente teña un concepto de que ven aquí a disfrutar non só do viño, que é moi importante, senón da compañía de toda a xente. Milleiros de persoas ateigaron o recinto amurallado que acolle a festa e os stands das 28 adegas participantes. Este ano estreou formato, un cambio que foi moi ben acollido polo público. Este ano cambiamos o sistema, como podedes ver, estamos desbordados. Hai moitísima xente, toda cómodamente sentada, disfrutando coa familia, cos amigos, coas orquestas, estupendo. É o tempo que San Lourenzo sempre está connosco. O visitante desta festa pode escoller entre esta ou outra calquera. O que si temos claro que o que ven a esta festa repite. Algo ten a agua cando a bendicen, O sea, eu penso que esa comodidade, os viños a súa temperatura, que non haya problemas, eu creo que invita a repetir ano tras ano a vir a esta festa. Falar da festa do viño do Condado é falar de Rías Baixas e desta subzona, pero tamén falar de economía, de cultura e de promoción do propio, tal e como resaltaron algunhas das autoridades que asistiron. A festa do viño do Condado do Tea é unha aposta en valor, un premio ao traballo dos viticultores, dos adegueiros e de todos os profesionais da viticultura. Esta festa é un impulso, unha promoción ao noso rural, un impulso e unha aposta en valor á nosa forma de vida e, sobre todo, como non, os nosos caldos. Na nosa subzona encontrámonos moitísimas adegas que xeran máis de 1.300 postos de traballo directos e 1.000 indirectos. No ano pasado recolleronse case 8 millóns de kilos de uvas. Os datos falan por sí solos, falan desa evolución ano a ano, froito do traballo, da profesionalización do sector, do investimento e da promoción. La fiesta es un potenciador más de lo que es la subzona del Condado de Tea, y lo que la fiesta hace es ayudar, pues trayendo gente, presentando los vinos, organizando la cata, esto con los pregones, al final saliendo en los medios de comunicación para generar valor añadido en el territorio, que es al final el concepto para el que se crean las denominaciones de origen. Cuando una fiesta, cuando un evento consigue llegar a su 60ª edición, no solo es un evento consolidado, sino que ciertamente es una referencia a todos los niveles. Por lo tanto, es una fiesta especial, es un año especial en el que nosotros desde la Diputación lo que queremos hacer es un reconocimiento y una felicitación a todos los que han hecho posible que se lleguen a estos 60 años. No marco desta celebración, a festa escolleu como cada ano os mellores viños do Condado. Señorío de Rubiós arrasou nesta edición. A adega fíxose co delicioso de ouro nas categorías de tinto, albariño e condado, con Señorío de Rubiós Sousón, Manuel de Amaro albariño e Piñeiral respectivamente. Nesta última tamén levou o bronce co seu Señorío de Rubiós Condado. E agora temos a vendimia encima, hai que procurar buscar o momento óptimo, cuidar moito a viña, cuidar moito as calidades, acertar coa recollida e seguir apostando por cada vez facer máis calidad, pero temos que as adegas sobre todo apoiar moitísimo os viticultores, porque os viticultores é a parte fundamental para elaborar viños de alta calidad e hoxe temos que buscar a excelencia nos viños, non vale con facelo moi ben. Bodegas Eidosela fixo dobrete. O seu Eidosela levou o delicioso de bronce na categoría de albariños, mentres que a súa marca Vino Arbastrum conseguiu a prata entre os Condado. A listaxe de premios pecha a Pazo Pegullal, que foi galardoado co delicioso de prata entre os albariños presentados. Este ano temos uns viños de excelente calidade. E isto é un pouco recompensar o traballo, non meu, porque me acabo son un comercial, me dedico a vendelo, pero sí da bodega, dos que traballan na bodega e, por suposto, dos viticultores, porque se eles fan malas cousas, lógicamente non se pode facer as cousas ben tamén na bodega. Se algo se destacou no acto de entrega de premios foi a calidade de todos os viños que concorreron ao certame. As 27 adegas do Condado propuxeron 58 caldos para a cata e complicaron a tarefa dos catadores. Tengo que felicitar también a los bodegueros y a los viticultores del Condado porque cada día lo están haciendo mejor. Me llegan noticias del panel de cata de que lo tuvieron realmente difícil para determinar cuáles fueron los vinos más deliciosos, porque si unos eran deliciosos, los otros lo eran más todavía. Si unos eran extraordinarios, los otros lo ponían más difícil. Los monovarietales de albariño se salían de lo normal.
Los plurivarietáriles eran extraordinarios, los tintos cada día nos dan más satisfacciones, de manera que felicidades a los bodegueros y a los viticultores del condado. Ese es el camino que hay que seguir, porque las cosas están cada vez más difíciles en el mercado del vino. Vemos que nos están poniendo amenazas y nubarrones por ahí a lo lejos que tenemos que saber superar todos juntos, todos unidos, todos uniformados, hoy con el amarillo, el otro día en el rosal con el sombrero. Esa es la forma de trabajar por tener éxito en el futuro. No marco da festa tamén se celebrou outra importante cita, o nomeamento dos novos confrares da Confraría dos Viños do Condado do Tea e Escumosos. A enxeñeira agrónoma Marta Araujo, o responsable da marca Genaros, Genaro Domínguez, o profesional da viticultura Emilio José Fernández, o adegueiro Horacio Gómez, o fundador de Adegas Galegas José Iglesias e o catador e técnico de campo Javier Pérez comprometéronse dende o estrado con estes viños. Levantemos nuestras copas, llenas de un Rías Baixas. Vive el beber, vive el humor, un condado del Tea, por favor. Es una fiesta fantástica y es un honor poder estar aquí y participar, ¿no? Al final el vino es un bien de la tierra y además de una tierra maravillosa que aquí se produce muy buen vino. Por eso hai que felicitar a los viticultores e a los bodegueros Nesta 24ª edición do capítulo nomeáronse dous confrares de honra. Un foi o xornalista José Manuel Orriols, que exerceu tamén de pregoeiro da festa. Para outro, o nomeamento foi unha sorpresa. O exalcalde de Salvaterra, Arturo Grandal. Gracias a este hombre, a su cariño a nuestra tierra, a su cariño a nuestros vinos, nuestra cofradía siempre se sintió apoyada y llegamos a ser 100 y pico cofrades. Cuando empezábamos teníamos que echar casi a Caro Cruz a quien nombramos y ahora afortunadamente tenemos lista de espera. Por eso lo queremos nombrar cofrade de honor y queremos pedir disculpas porque sabemos que no le gusta este tipo de actos, pero el que hace las cosas bien tiene que pagar estas consecuencias. Penso que esta é unha terra boa, de boa xente, de bons viños, é terra agradecida. Iso é importante. Salvaterra era o que era cando empezou. Hoxe en día é unha referencia especialmente no sur de Galicia e no norte de Portugal. Pero bueno, temos este viño, temos esta terra, temos este clima, temos boa xente e temos bons profesionais. Entonces, o viño aquí, pois, se compensa a veces, pois, isto alcanza os premios e dos mellores. Entonces, eu aquí, agora, como sabedes, retireme todo isto, seguirei pensando en Salvaterra. O conselleiro de Medio Rural foi encargado de pechar o acto. José González destacou o papel que xogou o viño no eido cultural, tamén no económico, sobre todo en Galicia. Temos un produto como é o viño, que está aquí reconocido, pero tamén a nivel mundial. E Galicia, os nosos viticultores, as nosas adegas, todos merecen máis, merecen que demos un paso adiante. Miren, hoxe falar en Galicia de viño é falar de máis de 13.000 viticultores e máis de 450 bodegas. É falar de máis de 9.000 hectáreas de superficie de viñedos. É falar que no ano 2018 fixemos 64 millóns de kilos de uva. Agardo que este ano teñamos mellor cosecha. É certo que o viño galego está no mellor momento da nosa historia. E así nos indican todos os datos do sector. Estamos a falar de que un 25% dos nosos viños se están exportando nestes momentos a casi que 100 países. E aquí ten un papel importantísimo a denominación de orixe Rías Baixas coas súas diferentes subzonas. E o que necesitamos é traballar entre todos, entre o sector e as administracións públicas, para construir o futuro do viño galego. Abordar unha concentración parcelaria en Salvaterra do Miño ou a actualización do rexistro vitícola de Galicia foron algúns dos deberes que o sector puxo o conselleiro. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide albariño Rías Baixas.
Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. Continuamos repasando a actualidade do sector na sección das breves. O Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas realizou en México 2 accións para divulgar as calidades dos seus viños, tanto entre profesionais do sector como entre o consumidor final. Trátase dunha masterclass en Le Cordon Bleu da Universidade Anáhuac, en Mérida, e dunha cata maridaxe no Club de Cata Mesa 19 de Ciudad de México. A masterclass en Le Cordon Bleu de 2 horas de duración foi impartida por Andrés Amor, sommelier e representante da DO no país norteamericano. Amor centrou a súa intervención nos matices que presenta a variedade albariño segundo as subzonas de Rías Baixas. Para iso, catáronse e analizaron 10 marcas diferentes de viños da denominación. As 20 persoas asistentes a esta actividade, profesionais como chefs, responsables de restaurantes ou estudantes de gastronomía especializados en viño, interesáronse polas características organolépticas dos viños catados e comentaron sobre todo a distinción do terroir e a súa relevancia en Rías Baixas. A cata maridaxe con queixos Wine and Cheese Night foi o título da cata maridaxe celebrada no Club de Cata Mesa 19 de Ciudad de México, na que os viños da DO Rías Baixas presentáronse como un acompañamento ideal para diferentes queixos mexicanos. Impartida polo experto Les Salas, acompañado por Andrés Amor, durante 3 horas permitiu catar 10 queixos e 4 marcas de viños da DO Rías Baixas. As 24 persoas asistentes eran na súa maioría integrantes do club, así como algún profesional do sector, todos eles apaixoados do viño. Andrés Amor destacou que a actividade contribuirá a desterrar tópicos entre o público mexicano. Neste sentido, explica que a cata maridaxe proposta foi unha grata experiencia que derivou nun mellor coñecemento sobre as propiedades do queixo e a DO Rías Baixas, as súas subzonas e estilos. O mercado mexicano atópase entre os prioritarios desta denominación de orixe. De feito, é un dos países asentados no top 10 das exportacións dos viños Rías Baixas. As vendas a México en 2018 superaron os 251.000 litros, alcanzando un valor de 1.500.000 euros. A análise da evolución deste mercado durante a última década permite comprobar que experimentou un ascenso de máis do 200%, pasando dos 83.400 litros de 2008 aos máis de 250.000 litros de 2018, máis do triplo. A adega Mar de Frades propón unha actividade para as súas xornadas de vendima. Chámase Tardes de Vendima e unha acción completa que permitirá quen participe vivir a especial recollida da uva da zona e todas as experiencias en primeira persoa. Os visitantes serán recibidos ás 6:30 da tarde na terraza da adega fronte a Ría da Arousa. Ali servirán un cóctel versionado con albariño Mar de Frades. Despois adentraránse no viñedo Finca Baliñas para realizar unha coidada vendima manual en caixas. Recibirán explicación sobre o control de calidade e poderán pisar a uva, analizar os mostos e demais tarefas de adega. A última hora percorrerán a adega e catarán distintos viños en rama e mostos en fermentación. Tras a visita volverán gozar dun cóctel na terraza, con varios pinchos de gastronomía local e unha maridaxe cos viños e oruxos Mar de Frades. A actividade celebrarase o 7 de setembro entre as 6:30 da tarde e as 10:30 da noite. É preciso inscribirse no mail info.mardeFrades@zamoracompany.com e o custo é de 45 euros. E ata aquí chegou o programa deste xoves de orixe e calidade. Non esquezan que volven ter unha cita connosco e con toda a actualidade do sector vitivinícola das Rías Baixas a vindeira semana en Canal Rías Baixas. Ata entón, sexan felices. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta.
Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia.